Érase unha vez un modo distinto de facer as cousas que o mundo estaba a esperar dende facía moito, moito tempo. Hai cousas que se inventan sen querer, cousas tan necesarias e sinxelas que cando se coñecen un pregúntase como non se inventaran antes. Cousas como as apertas, os flocos de millo, as cancións, os asubíos ou a roda. Esta é a historia dunha desas cousas que un día comezou a rodar e que xa ninguén puido deter. Todo comezou naquela pequena libraría que Horacio León herdou dos seus pais. Tiñan moitos plans para aquel negocio e estaba cheo de ilusión, mais pronto caeu na conta de que el só non podía con todo. Foi entón cando reparou en Nicola, un rapaz que pasaba horas folleando libros na súa tenda. A súa dificultade para ver non lle fixera perder a súa paixón pola lectura e dábaselle moi ben tratar á xente. Así que, onde outros vían un motivo para non contratar a Nicola, Horacio só atopaba as dotes ideais para o negocio. Por iso decidiu convertelo no seu socio. En pouco tempo o negocio marchaba ás mil maravillas, e Horacio máis Nicola fixéronse famosos na cidade. Sen ser conscientes diso, fixeran que o mundo comezara a cambiar. Demostraran que as cousas podíanse facer doutro modo e que todas as persoas temos distintas capacidades que aportar aos demais. E como pasa coa pólvora, os chismes e os bocexos, as boas ideas esparexen con rapidez. Así ocorreu que moitos dos que pasaron pola súa libraría contaxiáronse, converténdose en persoas que pensaban nas persoas. Pasoulle a Fortunato Wells, carpinteiro e poeta. Contaxiado polo exemplo de Horacio e Nicola, pensou en persoas do seu entorno ás que un emprego lles cambiaría a vida. Así, formou a mellor empresa de reparacións da cidade con varios artesáns do barrio que non tiñan traballo. Ou o caso daquel grupo de agricultores que decidiron xuntarse repartindo o esforzo e os beneficios do seu traballo. Ou daqueles cidadáns que perante o peche do seu circo decidiron encargarse eles mesmos do seu mantemento para que os risos e a emoción non desaparecesen. En pouco tempo, a cidade quedou pequena para unha idea tan grande, así que fixo as maletas e viaxou por todo o mundo. Chegou así a lugares moi lonxe onde floreceron outros moitos negocios e empresas onde o que de verdade importaba eran as persoas. Así, a ONCE e a súa fundación manteñen un grupo de empresas que ten como obxectivo amosarlle a todo o mundo que a inclusión de persoas con discapacidade é rendible económica e socialmente. Mais a todo este movimento imparable nado das persoas que decidiron pensar nas persoas, había que chamalo de algunha maneira. Como se trataba dun novo modo de entender o mundo da empresa, decidiron chamalo economía social. E, como a roda, xa nunca máis deixou de xirar. E, colorín colorado, este conto non fixo máis que comezar. Agora tócache a ti dar a coñecer que hai outro modo de facer as cousas, e que hai persoas que, por riba de todo, pensan nas persoas. Acéptalo reto. 31º concurso 11.